persoas con enxeño especial, dispostas a usaren o maxinio para inventar. Capaces son de idear, indagar, demostrar. Da lúa ao gravitar é porque caen mazás do pomar. Para medir o tempo que ora tarda en pasar, é predicir no inverno neve e sol en verán. Un esplendor sen igual, tan radiante e real, que ofrece benestar e ansias de soñar. Eles armaron pancas para o mundo elevar e colocaron astros alrededor para xogar. Xiran que xiren as rodas da locomoción e tamén as do tren que avanzan cara adiante. Vai ben, así de van para inventar, non paran nunca de discorrer, por saber máis sobre esta terra que hai que soster. Para inventar, para descubrir. Esta dor de cabeza. Ai, que cólico. Ai, a miña reuma que lle dá por espertar. Ai, seguro que é pola humidade ou polos anos. Está claro que hoxe non estamos alá moi en forma. A min doema a cabeza. Eu collín un catarro. Pois eu escordei un nocello xogando a fútbol. Eu teño o brazo mal. E non será que fumaches un cigarro? E a ti doi a barriga porque és un comillón. É o que hai. De toda a vida temos magoaduras, feridas, enfermidades. No pasado non se sabía como facer para curadas e a xente vivía moito menos tempo. Por exemplo, na prehistoria. Doime a cabeza e non me dá pasado. Que podo facer? Imoslle preguntar ao menciñeiro, el seguro que sabe. Menciñeiro! Ai, ai, ai. Doche? Sí. Pois logo paro. Ainda che doi? Sí. Xa vexo, tes unha cefalea. Unha que? Unha cefalea, unha dor de cabeza. Sí, claro, xa o sabía. Podesme curar. Home, claro, espera. Ai, que vas facer? Ei, espera. Non te preocupes. Empezarei afeitándoche a cabeza. Ai, sí. Ai. Onde che doi, aquí ou aquí? Aquí e máis aquí. Aí ou aí? A ver, hai no que saber. Tes un bichiño na cabeza. Por iso che doi. Voucho sacar. E como vas facer? Vou facer un buraquiño. Estás seguro? A ver, quen é o menciñeiro aquí? Home, és ti. Pois logo cala. Ai, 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 ai. É un buraco ben bonito. Ainda che doi. Sí, agora dóeme no burato. Daquela xa non che doi a cabeza. Estás curado. Podes marchar. A medicina naquela época debía de ser así. E facer un buratiño na cabeza axúdache a andar? Ás veces chega con crer para andar. Aínda che doe? Xa non me dói nadiña. A medicina sempre é un pouco máxica. Na China inventouse a acupuntura, un tratamento con agullas pequenas.
En Babilonia consultaban os astros. En Exipto, os médicos eran os sacerdotes. A medicina científica aparecerá na Grecia antiga. O seu representante máis brillante será Hipócrates, que creará un hospital e unha escola de medicina na illa de Kos. Será el o iniciador da observación clínica. Observade! 1, 2, 3, 4, 5. Agora hai que auscultar o enfermo. Ponlle a orella no peito. Vas escoitar así como o barullo do coiro cando o dobras e o estiras. Efectivamente, é como se rinchase. A flema encharca os pulmóns. Haille que dar calor ao enfermo ata que se recupere. Que traian odres de auga quente. Hola, Hipócrates. De que sofres ti? Pois mire, o outro día levantando unha pedra grande... Ai, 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 ai. Xa sei o que é. É unha luxación. Ven para aquí. Vaiche doer un pouco, pero despois vas estar mellor. A articulación do brazo saíra da do ombro. É un incidente sen importancia, pero non hai que tardar moito en volvelo ao sitio. Cando a cara está amarela, é o fígado duro. A dor de barriga é por unha gastrite grave. Dime que comiches estes últimos días. Pois, a ver, o día dos Xogos Olímpicos comín un bacoriño. Enteiro. Home, era pequeno. O día seguinte unhas salchichas de Salónica ao mediodía. Un xarrete de becerro pola noite. Onte uns polvos á grella, moitos polvos á grella. Entendido. O corpo humano compónse de sangue, de flema, de bile amarela e de bile negra. A persoa está xa cando eses elementos se encontran na proporción adecuada. Eses elementos son os equivalentes dos 4 que compoñen o universo: terra, auga, aire e lume. Comiches demais e os humores están descompensados. Pódote curar, pero tes que seguir as miñas indicacións. Primeiro hai que purgarte. Bebe esta mestura de auga, mel e vinagre. Durante 3 días non vas tomar nada máis que este caldo. Desta maneira, o teu corpo non se vai deshidratar nin vai engordar. Agora voute sangrar un pouco, para che eliminar a bile negra do sangue. Escollestes exercer a medicina, a máis nobre das profesións. Agora cada un de vós vai prestar xuramento. Aristón, xuro perante Apolo que segundo as miñas forzas e a miña capacidade, cumprirei co compromiso seguinte. Curarei os enfermos no seu proveito segundo o meu xuízo e abstereime de todo dano e de toda injustiza. O que un enfermo me poida revelar permanecerá en segredo. Exercerei a miña arte na inocencia e na pureza en todas as casas onde entre. E hoxe en día, uns 25 séculos despois, ese é o xuramento que fan os médicos. A ciencia actual permítenos saber moitas máis cousas, pero os grandes preceptos de Hipócrates seguen sendo válidos hoxe en día. A ver, rapaces, como vai a vosa saúde? Precisades que vos curen? Non, non, eu xa podo mover o brazo. A min xa non me doe a cabeza. Eu xa non teño catarro. Eu podo correr como unha lebre. E ti, unha boa purga ao mellor. Non fai falta, pero algo sí que comía. Non lle baixou a febre. Os nosos remedios non fixeron efecto, Marco Aurelio. Non sabemos que facer para curarvos, emperador. Que banda de incompetentes. Marco, búscame outro médico. Escoitei falar dun médico que ven de Pérgamo. Chámase Galeno. Non vale para nada. Polo que sei, o único que se lle deu ben foi curar os gladiadores. Pois a min dixéronme que tiña talento. Que veña. Entón, Galeno non me toma o pulso. Non fai falta, xa sei o que tedes e podo vos curar.
Sabe todo. O que está é tolo. A ver, Galeno, fala. O que vos pasa é que comestes demais e comestes mal. De serdes un home normal, daríavos viño con pementa, pero sódelo emperador. E entón que? Poñeremosvos un emplasto no estómago. Iso a vos aliviar un pouquiño. Venme ver mañá outra vez. Tráeme tamén ese viño con pementa do que falou el. Hola, Galeno. Un remedio estupendo. Síntome moi revitalizado. Estaba seguro de que o meu emplasto vos había ser bo. Sobre todo, se como penso que fixestes, o acompañastes dun pouco viño con pementa. Galeno vaise facer rico e famoso. Os seus estudos permítenlle descubrir o sistema nervioso e o cerebro. Para ele é a sede da alma. Mentres que o fígado é o depósito onde os alimentos se transforman en sangue. Os numerosos tratados de medicina que escribe serán de referencia durante máis de 1000 anos. Nos séculos seguintes, as grandes epidemias caerán sobre a humanidade. A máis mortal chegará a Europa no século XIV. Especias, seda, pedras preciosas, perfumes de Oriente. De volta a Italia imos ser ricos, ricos. É cafa o almacén dos comerciantes italianos. Imos asaltar a vila e facermos unha fortuna. Sí, e imos a medias ti e máis eu. Home, claro, como non imos ir a medias? Veña, adiante! Ale! Mañá imos todos ao asalto, non aguantarán moito tempo. Os homes están enfermos e algúns están negros. Teñen bultos por todas partes. Hai nos que nin sequera se poden mover. Non nos quedan homes para asaltar a vila. Marchamos. Sí, pero antes imosles deixar un recado. Xa verás. Volos dous, vive aquí. Poñed estes corpos nas catapultas e arreboladeos cara á vila. É horrible. É a peste. A peste negra. Ai, Hai que marchar. Unhas semanas máis adiante, cando o barco chega a Italia, morrerán case todos a bordo. A peste estendeuse por toda Europa. En Aviñón, o Papa... Millóns de mortos en Italia, en Inglaterra, mesmo no norte, en Dinamarca, e ningún remedio á vista. a fe, fillo. A fe é o único que nos pode salvar. Unha peregrinación a Roma é o que hai que facer. 1 millón de peregrinos morrerán da peste negra de camiño a Roma. Foron uns anos terribles. Guerras, fame, epidemias. E como se curaba daquela? Tes febre, unha sangría. Tes febre, unha purga. Tes febre, unha lavativa. Pois sí, lavativas, sangrías, purgas... Esas eran as panaceas daquela época. Pero todo iso vai cambiar. Co Renacemento vais ir coñecendo mellor o corpo humano. Leonardo da Vinci fai debuxos de anatomía precisos. Vesalio publica unha obra de anatomía extraordinaria e intenta corrixir os erros de Galeno. E tamén haberá protestas públicas. E ademais estaba Ambroise Paré, un home cun destino extraordinario. Ambroise, Ambroise, ven aquí. Onde estás? Estou aquí. Barre aquí un pouco. Mira, isto non está limpo. Sí, mi padre. O médico quere que o barbeiro vaia á casa do veciño. Que foi?
Bo, o de sempre. Sangrías e sanbesugas. E pensades que iso vai curar o enfermo? Foi o que dixo o médico. Quero ser médico. Pobre rapaz. Pero se non tes estudos, non sabes grego, nin latín. E logo hai que falar latín para curar a xente. Fai falta para aprender os nomes dos órganos do corpo humano e os das enfermidades. Non, fillo, ti tes que traballar. Vas ser marmitón. Marmitón? Pinche de cociña. Encontreiche un traballo en Angers. Eu quero ser médico para curar a xente. Sí, meu neno, pero ese non é un oficio para a xente pobre. Onde podo encontrar a Paul? Paul Paré. Está alá na segunda sala da esquerda. 12 ventosas, quedou ben claro. Sí, doutor, 12 ventosas. Oh, Ambroise, irmanciño. Que fas ti aquí? Pensaba que estabas de marmitón en Angers. Sí, pero escapei. Non quero ser marmitón, quero ser médico. Iso é imposible. Non sabes grego nin latín. Pois entón serei barbeiro cirurxián. Espera, teño que ir poñer as ventosas. Mais che vale, porque senón vou ter unha epistaxe, dixo o médico. Que é unha epistaxe? É unha hemorraxia nasal. Non ves? Non sabes latín, non podes ser médico. Pero podería curar unha hemorraxia nasal sen saber que se chama unha epistaxe. Non, non che parece, Paul, Entón que, rapaz? Quere ser barbeiro cirurxián? Moi ben, pois para empezar va a ser auxiliar de enfermería. Despois xa veremos. Non ves? Cando queres baleirar un absceso, fas unha incisión rápida, dun só corte. Vas a abrir un absceso. Tes que deixar saír o pus, senón pode envelenar o corpo. Daxe moito xeito. Concedo o título de mestre barbeiro cirurxián. E que vas facer agora? Pois voume alistar no exército do mariscal Montjean que marcha para a guerra no Piemonte, profesor Courton. Poderei aliviar os feridos e adquirir experiencia. Moi ben, rapaz, boa sorte. E venme ver cando volvas. Non ves? O arcabuz é un invento diabólico. Provoca feridas terribles, envelenadas. Envelenadas. Pois curámolas con isto, aceite fervendo. Doe moito. E non se encontrou nada menos cruel. Non, nada. Feridas de arcabuz, aceite fervendo. Non hai máis aceite fervendo. Hoxe xa non podemos curar a ninguén máis. Marcho. Grazas, amigo. Daquela non me pode curar. Vou morrer como unha rata. Espera, voute curar eu. Pero... que é o que vas facer? Non hai máis aceite, así que vou preparar unha mestura para curar esa pobre xente. Unha mestura? Sí, voulle botar aceite rosado, que é suave, terebintina, que limpa, e voulle engadir unha xema de ovo. Unha xema de ovo? Sí, así espesará a mestura e será-nos moito máis doado estendela. Ese non vale para nada. Xa se verá. Pero iso non é aceite fervendo. Vai-me aliviar. Espero que sí. Que pasou? Vamos axiña ver os enfermos. Dóeme moito, queima. Sí, inflamouse, o aceite fervendo. Ímoste atender agora mesmo. A ti boteiche o meu ungüento. A ferida vai mellor ou que? Sí, xa me pasou a dor. Non ves? Sempre hai que verificar, intentar, comparar... Ben, imos buscar ovos. A ver, aceite rosado, xemas de ovo, terebintina... Ala, xa está. Que vas facer?
Limpar as feridas tratadas co aceite fervendo e curalas á miña maneira. Pero... Oiches, nós non podemos facer iso. Aliviarlle a dor ás persoas é algo que se pode facer sempre. Que pasa aquí? Que facedes? Estamos curando estes homes, pero dunha maneira máis delicada e máis eficaz. Máis eficaz. Non hai nada máis eficaz co aceite fervendo. O que fai é que os soldados sufran inútilmente. Son soldados, poden sufrir. Xema de ovo, terebintina... Tamén leva aceite rosado. Isto é unha insubordinación. Mandarei que vos dean unha malleira, que vos metan no cárcere. Que está pasando aquí? Capitán, capitán, estes homes desobedeceron. Eu ordenara o tratamento das feridas con aceite fervendo e eles utilizaron unha mestura. Os feridos van morrer. A cousa non vai tan mal, capitán. Mañá xa podo volver ao combate. Quen é o responsable disto? É el. Sí, capitán, non había máis aceite. Así que preparei un ungüento que inventei eu e... Ben feito, como te chamas? Ah, Ambroise Paré. Pois fixeche lo que debías. Estes homes están sandando. Eu coidos e Deus curos. Noméote barbeiro cirurxián en xefe do rexemento. pero se os xefes son eu. Desobedeceronme, hainos que castigar. Oh, a ti noméote auxiliar. A partir de agora farás o que el te ordene. Cando un soldado está amputado, cauterízase a ferida con lume. Iso é inhumano. Sí, pero se non o facemos, o ferido desangrase. O sangue circula por vasos sanguíneos así de grandes. Chegaría con coselos. Coselos, non o dirá en serio. Sí, porque mire, xa o fixen. O que? Atreveuse a facerlle iso a un ser humano? A este can arrancoulle unha pata a un obús. Só tiven que limparlle o toco e coserlle a ferida, máis nada. Sen cauterizala. Pode ser. Fagan a prova. Xa o veremos. Grazas, doutor. A perna xa non me doe nada. Non son médico, amigo meu. Son barbeiro cirurxián nada máis. Hai que ver, pois vale tanto como a todos os médicos do mundo. Sí, desde logo que sí, está claro. Teño unha idea. A ver, érguete. Seguro que pensa que... E agora dame as muletas. Pero está seguro, doutor? Un raio me parta, non pode ser certo. Non me amoles, podo andar. Ai, doutor, abofé, que é un milagre, un auténtico milagre. Voullelo contar Espera aos un momento, compañeiros. volve sentar. Teño unha idea. Un raio me parta. Oi. Pois eu xuraría que a ese lle cortaramos unha perna. Agora o que coxía son eu. Mira quen está aquí. Escoitei dicir maravillas de ti. Queres vir con nós pro hospital? Sí, profesor Courtin. Aínda teño moito que aprender. Paré logo chegou a ser como os máis grandes. Pioneiro na medicina experimental, foi un cirurxián hábil. Quixo compartir os seus coñecementos con todos. É intolerable. Ese barbeiro. Ese tal Ambroise Paré. E agora dalle por publicar un libro. En francés, non en latín. Agora calquera pailán vai poder dicir que coñece a nosa arte. É un insulto para a nosa profesión. Gourmelán ten razón. É certo. É un escándalo. E vai e atrévese a coser os vasos sanguíneos cando nós levamos 5 séculos cauterizando con éxito. Hai que facer algo. Hai no que levar a xuízo. Os resultados de todas esas artimañas... Ambroise! O rei Enrique acábate de nomear o seu cirurxián. Daste de conta, ti un simple marmitón cirurxián do rei? Sí, Ambroise acabou sendo famoso e fixo 1000 descubrimentos. Imaxinou a antisepsia mesmo antes de que se descubriran os microbios. Foi o pai dunha medicina moderna.
Algúnas décadas despois da desaparición de Paré, un gran médico, Harvey, descubrirá a circulación do sangue, pero iso non valerá para calmar os ánimos dos imbéciles. Sí, señores, esa suposta circulación do sangue do señor Harvey é paradoxal, inútil para a medicina, falsa, imposible, estúpida, absurda e mesmo diría que prexudicial para a vida humana. Ese home douto ao que lle acabades de escoitar esa famosa afirmación chamábase Guy Patin. E non era nada menos co decano da Facultade de Medicina. Polo tanto, queda confirmado unha vez máis que non é doado ser un precursor. Les découvreurs façonnent pour nous des mondes meilleurs. L'œil vers le ciel, leurs pensées vagabondent ailleurs. Tourne-manège des étoiles, des planètes, des comètes. Voici que l'homme décolle, il va quitter le sol. Mes paroles, c'est qu'il s'envole demain, ils nous mèneront vers d'autres firmaments. Car pour l'homme, n'en est qu'au début de son roman. Les